Durante os días 16, 18, 19, 23, 24, 25 e 26 de outubro, o 18 Festival Internacional de Teatro de Ourense, máis coñecido como FITO, eríxese novamente como un baluarte da cultura democrática e unha plataforma dinámica onde converxen múltiples xéneros, experiencias vitais e formas de expresión artística. Esta edición é unha edición de continuidade, é unha edición que está recollendo moi ben un momento extraordinario polo que está pasando o teatro galego. Esa é a nosa dar conta do que acontece no noso territorio nos parece moi importante. Tanto a nivel da forza creadora dos artistas que integran os elencos, as dramaturxias, as direccións, nos parece que é todo o sentido que recolle o FITO. O teatro principal, o Liceo de Ourense e o campus serán os escenarios, onde haberá 3 estreas absolutas: 67 graus de Ourense Fervescénica, Cuore de Italia de Priscila e Xoguetes rotos de Barrosanta. Máis alá dos números de 24 espectáculos, 19 compañías, tamén quero salientar moitos partes que me parecen importantes. Por suposto, apoio a escena galega, a escena actual galega, con compañías referentes no seu bo facer, como producións teatrais excéntricas, Redrum Teatro, tamén compañías emerxentes, algo moi importante. César Fernández agradeceu a Sarabela o seu traballo como axentes culturais de primeiro nivel e ratificou o compromiso da Deputación coa cultura e coa colaboración institucional. Sodes ao final os axentes culturais de primeira magnitude, non só polo dinamismo que dades cultural no noso territorio, sino tamén como embaixadores e embaixadoras da boa cultura e do bo facer que hai en Ourense, pois fora além das nosas fronteiras, non?